A Corporación de Boiro deu luz verde á aprobación inicial do novo documento da RPT e o proxecto de rehabilitación da Casa da Cultura Municipal. O mércores pola tarde, o Salón de Plenos da Casa Consistorial de Boiro acolleu a sesión plenaria correspondente ao mes de abril. A orde do día constaba de 12 puntos que foron tratados pola Corporación Municipal. Un dos máis destacados foi a aprobación inicial da proposta da Relación de Postos de Traballo RPT e foi o primeiro en debaterse. O contido de os organigramas do Concello de Boiro, as fichas e funcións de cada posto de traballo e a tabla salarial ou a parte económica da que máis normalmente se fala. Consensuada por todas as partes que traballamos en este. E digo traballamos porque podo afirmar que traballei bastante para que isto salira adiante. E non é unha mentira ni ningunha falacia. Este goberno, dende que chegou ao Concello, tentou de buscar a maneira de poñer en marcha unha ordenación en toda a parte da estrutura dos departamentos do Concello de Boiro. A oposición non se amosou moi aberta cara a esta proposta realizada polo goberno local. Se fora unha obra de teatro, titularía como crónica de unha farsa, ou se fora unha obra de teatro infantil, para público infantil, calificaría como el balón es mío, la pelota es mía, o se juega como yo quiero, me largo con la pelota. Que había un preacordo e que, salvo cuestións de matices en particular, de pouca importancia, xa estaba preparada para salir adiante. E vostedes prometían que antes de final do ano 2024 terían ese RPT e que os traballadores se poderían beneficiar dos beneficios desa subida salarial, desa actualización salarial que lles iba a reportar xa no ano pasado. Ben, chegas a un preacordo no mes de maio, 2 meses máis tarde, no mes de xullo, o goberno contrata unha empresa privada, gástase 9.800 euros, casi 10.000 euros, e pon todo patas arriba. Pola súa banda, o BNG amosouse contento coa actualización dos soldos dos traballadores. Aplaudimos a subida salarial, era unha importante e unha imperiosa necesidade, levaban moitísimos anos sen actualizar, en algúns casos había salarios que non se axustaban ao mínimo legal, entón, por esa parte alegrámonos, pero por outro lado, no que ten que ver coa actualización dos postos, pois sabemos que non é a proposta que inicialmente defendía o comité, tal como se explicou aquí, non é a proposta do comité nun primeiro momento, posto que tiñan unha RPT de elaboración propia que tivemos a oportunidade de coñecer no seu día e que tiña en conta as necesidades de todas as áreas deste Concello, e a partir de aí, pois a RPT inicial que tiña o comité modificouse ata a proposta actual que ven hoxe, a día de hoxe, aquí, a pleno. Apunta que hai flocos que se poden pulir e podería facerse en alegacións para mellorar o documento. Pola parte do Partido Popular, o seu portavoz adiantou a súa abstención. A RPT esta la resumiría en 2 palabras: muerte o susto, ¿no? Lo que se dice normalmente, como dicen en Halloween, ahora que está tan de moda, estas americanadas, pues eso, truco o trato, muerte o susto, pues al final fue eso. Lo resumía muy bien después de la votación, esa en la que ustedes se están amparando, lo decía muy bien el comité de empresa. Estar fastidiados e cobrar menos ou seguir fastidiados e cobrar algo máis, decidimos a segunda opción. Pois así resúmese a RPT. Tuveron unha oportunidade única, porque eu coñecía, eu creo que todos os grupos coñecíamos o traballo do comité de empresa, como lógicamente con flecos, ¿no? Porque todos os traballos son mellorables. Creo que era un traballo inmellorable. Creo que o Concello de Boiro en moitos anos non tiña un comité de empresa como que hai actualmente. Finalmente, a RPT foi aprobada de forma inicial con 9 votos a favor do PSOE e 8 abstencións de PP, BNG e Boiro. O seguinte punto a tratar foi a aprobación do proxecto da obra de rehabilitación da Casa da Cultura de Boiro, que contará cunha subvención do Goberno Central. Nesta reforma investiránse máis de 3,8 millóns de euros e está centrada no novo auditorio e biblioteca. A proposta foi admitida cos 9 votos favorables do PSOE e 8 abstencións da oposición.